Bueno, continuamos neste Hoy por Hoy Lugo de martes. É momento agora, como soe ser habitual, ainda que ainda estamos arrincando esta nova tempada 25-26, é momento de recibir os nosos amigos da UNED Lugo, Ana Traseira, Alejandro Rodríguez. Que tal, como estamos? Pois moi ben, moi bo día, un placer estar aquí unha tempada máis. Bueno, eu personalmente, Ana, non tiña ocasión de falar contigo xa desde antes das vacacións. O primeiro de todo, creo que, bueno, que tal o verán, encantado de tervos aquí de volta comigo. Pois o verán maravilloso, a verdade é que todos necesitamos esa desconexión, ese resetear e, bueno, e agora para volver con máis forzas e con máis ganas. Máis forzas, Ana, porque, bueno, vides de rematar o curso académico 24-25 este pasado luns, remataban eses exames, non? Que quedaban aí pendentes. Efectivamente, somos unha rara avis no mundo universitario nacional, porque somos a única universidade que mantén exames en setembro, e onte rematamos, así que, bueno, pois xa puxemos o broche final a este curso 24-25 e xa preparándonos para o 25-26. Se temos que reflexionar un pouco que foi o 24-25, pois eu creo que deberíamos de estar moi satisfeitas, moi contentas por todo o que fixemos ao longo deste curso, con matrícula récord. Bueno, falando de matrícula, pois xa temos aberta a matrícula para o curso 25-26 e, bueno, pois lembramos a xente que, bueno, a oferta é moi ampla e que se pode matricular dende unha soa asignatura e ata curso e medio. E aparte diso, pois que non temos nota de corte, con cal, pois con ter aprobada a selectividade ou ter un grado superior ou un ciclo superior ou ter cursado unha titulación anterior, pois é suficiente para ser admitido a estudar con nós ata o 22 de outubro, matrícula aberta. Temos que falar tamén de outro apartado que vai, bueno, pues, viento en popa, non? A UNED de Lugo, que é a UNED Senior. Bueno, a verdade é que é un exitazo. Estamos encantadísimas con todo o que está ocorrendo cos noso alumnado senior. A verdade é que son maravillosos e maravillosas, e o ano pasado estiveron máis de 300 persoas matriculadas con nós. E este ano, pois a partir de mediados de setembro, na segunda quincena de setembro, pois abrirá o prazo de matrícula outra vez para que se volvan a inscribir con nós e estaremos encantadas de recibilos e recibilas e, bueno, creo que vamos a pasar un curso moi divertido, aprendendo moito e, bueno, pois creo que ademais é unha maneira de embellecer activamente que temos que ter en conta e que ten uns beneficios moi importantes para a nosa saúde. Xa encarando o vindeiro curso 2026, non hai curso directoras en orzamento. Bueno, sí, a verdade é que pois, temos todo xa arranxado dende o mes de xullo, onde a nosa Xunta Reitora aprobou o orzamento pois, de case 1.100.000 euros, que, bueno, estamos invertindo coa máxima responsabilidade, coa máxima seriedade e a máxima transparencia, porque a verdade é que moitas veces o que temos que ter en conta é que os cartos públicos temos que coidalos máis que se foran os nosos propios e nos para iso pois somos moi escrupulosas e a verdade é que é algo que se fai pois con moitísimo respeto, con moitísimo transparencia. É fundamental, é fundamental. Eu, a verdade é que teño máis dos cartos que gasto na UNED, de cada euro que invirto en que eu invirto, que, bueno, pois eso, da miña propia economía. E falando de todo un pouco, bueno, aquí xa podedesme contestar calquera de volos dous, non? Se hai algo no que é pioneiro ou polo que destaca tamén a UNED de Lugo é por ese proxecto Lugo Naturalmente, do que falamos aquí tantas veces en Hoy por Hoy Lugo, sempre que temos ocasión aquí en Radio Lugo na cadena SER, un proxecto, Alex, pois que se consolida pouco a pouco co paso dos anos. Sí, efectivamente, aí temos o noso proxecto Lugo Naturalmente. O ano pasado, bueno, pois, como diste, consolidouse este proxecto con máis de 77 actividades e un público de 5.100 persoas alcanzadas, non? O obxectivo é seguir por esta liña para o curso 25-26 e ademais cunha novidade da que imos falar agora de gran repercusión. Unha novidade, bueno, como é a xestión de a creación da oficina verde dos centros asociados da UNED a nivel nacional, non, Alex? Bueno,
É un hito importantísimo para nós. Levamos traballando nesta liña moitísimos anos e por fin se consolida a través de un acordo co Vicerreitorado de Planificación, donde se nos encomenda pois a xestión da Oficina Verde de todos os centros do país. Veño de recordar que temos a UNED en España 63 centros, non somos un centro máis, pero somos un centro que leva un percorrido e unha bagaxe en materia de sustentabilidade moi importante e por eso se nos encomendan a nós pois xestionar o proxecto Centros que deixan pegada, donde axudamos pois a que calculen e a reduzan a súa pegada ecolóxica todos os centros nacionais e tamén outras actividades como, por exemplo, o mantemento e a conservación do Observatorio de Obxectivos de Desenvolvemento Sostible da UNED, que ni máis ni menos pois que é un organismo moi importante que a partir de agora pois vamos a xestionar conxuntamente co Vicerreitorado de Sustentabilidade. Bueno, e este non é o único proxecto que tedes para o vindeiro curso. Temos que falar agora, directora, das actividades de extensión universitaria, é dicir, do calendario que temos agora, non, de esas extraescolares, vamos a chamar, a partir deste mesmo momento, deste día 9 de setembro, durante pois todo o inverno ou todo o mes. Sí, teño que destacar dunha banda que o curso pasado pois tamén batemos récords nesta materia, porque estivemos en torno a máis de 8.000 persoas inscritas nas nosas actividades, fixemos máis de 100 actividades. Isto hai que calcular máis ou menos, estamos facendo actividades entre o mes de setembro e o mes de xuño, pois serían unhas cantas actividades ao mes, co cal a nosa oferta, como sempre, moi variada, moi ampla e para todo tipo de públicos. E, para nós é un orgullo esta confianza que depositan en nós estas máis de 8.000 persoas que se apuntan e que se inscriben pois para formarse en diferentes ámbitos con nós. E vamos a empezar celebrando. Celebrando un aniversario. Sí, temos que celebrar o aniversario, o 20 aniversario da nosa aula universitaria de Foz, de Viveiro, perdón. Que damos grazas tamén á colaboración do Concello de Viveiro para poder manter esta aula e moi importante tamén para unha cidade como é Viveiro. E ali pois vamos a ter un ciclo de conferencias abertas a calquer tipo de persoa, totalmente gratuitas, como non pode ser de outro xeito, que ademais arrancaremos pois a alcaldesa de Viveiro e máis eu con a presentación do programa e a continuación pois escoitaremos a Alejandro e, estarei eu tamén colaborando falando de bulos climáticos. Precisamente, a UNED está moi ligada ca sensibilidade ambiental, non? Tamén falamos agora dese proxecto. Lugo, naturalmente, Ales, o día 21 de setembro, hai que mollarse polos ríos. Sí, efectivamente, xa esta é unha iniciativa que se ven celebrando ao longo dos anos. Actualmente estamos na edición 18 xa, de limpeza simultánea dos ríos. Móllate polos ríos, non? Pois sí, é unha actividade organizada por ADEGA, a UNED de Lugo e Coidemos Lugo. Efectivamente, o 21 de setembro ás 11, pois temos esta actividade de voluntariado ambiental pola zona do río Miño e do río Rato. O obxectivo, pois, aparte de eliminar esos residuos que son tan desagradables e tremendamente desagradables á vista, pois tamén concienciar sobre a importancia de ter os nosos ríos limpos para a saúde da nosa biodiversidade. Que decir? Pois que o ano pasado, na edición pasada, recolléronse máis de 10 toneladas e foron máis de 1.300 participantes ao longo de toda Galicia, non? Pois, que mellor maneira que superar estes datos na presente edición. Xa sabemos, aquí nesta casa quedanos moi patente, non, o compromiso que tedes vos desde a UNED co medio ambiente, tamén co río Miño, co que compartides en torno, sí. Non, Ana, te lo contado moitas veces aquí nestas ondas, incluso cando falamos anónimamente durante o verán, aquel pseudónimo que puxeron Xacia do Miño, non era unha casualidade, non? Non, para nada, é que, realmente o noso veciño río Miño, pois estamos moi comprometidos, miramos sempre cara ao río e, de feito, temos a madriñada
está o medio kilómetro que transcorre paralelamente a nosa sede, e aí convidamos a sociedade en xeral a facer un montón de actividades medioambientais que se desenvolven ao longo do curso, en as que disfrutamos tamén desa conexión tan necesaria coa natureza. De feito, bueno, pois se tes tempo, pasa media hora xunta na natureza, e se non tes tempo, porque estás moi ocupado, pasa unha hora. Bueno, pois esa contorna do río Miño, non, que evidentemente, e o propio río, hai que cuidalo a partir do 21 de setembro, ás 11 da mañá, esa limpeza simultánea, esa 18ª edición da limpeza simultánea de ríos, Móllate polos ríos. E agora a seguinte actividade. Espera, regalaremos unhas camisetas chulísimas. Vale, iso é importante tamén. Que se anime a xente, que non só é recoller, logo levanse unha lembranza, unha camiseta chulísima. Oye, pues mira, sales dali tuneado. Eso. Bueno, a derradeira actividade da que imos a falar agora, a verdade é que venos ao pelo, non? Porque estamos aquí todo o día, nós polo menos, non? Lareta daqui, Lareta da, fala daqui, fala dará. O nome que lle puxestes foi Hablar es un placer. Sí. ¿No? E é que a partir do 22 de setembro ás 6 da tarde Pilar Falcón, xornalista de Radio e Televisión, pois ofrecerá unha formación especializada para que profesionais, como a nós, pois aproveiten o poder da súa voz como recurso chave na comunicación. Contándonos un poquinho máis sobre isto, onde vai a ter lugar e como nos apuntamos. Pois no Salón de Actos do noso centro, para apuntarse, como sempre, pois a estar atentos pois a nosa páxina de extensión UNED, a nosa páxina web de UNED Lugo, ou as nosas canles sociais, onde pois tamén publicitamos todas as nosas actividades. É unha actividade totalmente gratuita, convido a toda a sociedade lucense que chegue a UNED, doulle grazas a Pilar Falcón pola súa xenerosidade e pola súa amabilidade. A verdade é que é un placer coñecela, ter unha persoa de tanta experiencia connosco falando pois de todas as súas vivencias, unha muller que leva escritos máis de 30 libros sobre o mundo da comunicación e do xornalismo, co cal, bueno, eu creo que é un auténtico luxo para empezar o curso, pois contar con ela falando dende o noso salón de actos. Así que animarse todo o mundo, porque eu creo que vai a estar moi ben. Bueno, e iso é un pouco o resumo de todo o mes de setembro, e xa incluso nos podes adiantar xa para rematar un poquinho do de outubro. Vais mi medriña. Sí, bueno, e un poquinho do remate de setembro, que me acabo de acordar que estamos presentes na Semana de Cine de Lugo. Un ano máis, este venres presentarémola ás 12 no Concello, na Sala de Novas Tecnoloxías, e animar a todo o mundo pois tamén a chegarse ao mundo de cine. E logo en outubro comezamos coa poesía. Acabamos de ter unha Premio Nacional de Poesía Galega e, bueno, pois temos uns grandes valores dentro do mundo da poesía aquí en Lugo, na nosa provincia, na nosa comunidade autónoma, e arranca o 2 de outubro Lugo Poética, a nova edición Lugo Poética 2025, e, bueno, creo que vai a ser unha edición maravillosa, contando con xente, pois, poetas de grandísimo prestixio, como, por exemplo, Claudio Rodríguez Fer. Eu creo que vai estar moi ben, así que, bueno, estade atentos e atentas, porque haberá novidades. Pois xa acaban de escoitar, a vida na UNED de Lugo non para, así que se teñen curiosidade con todos estes acontecementos que lles acabamos de comentar, xa saben onde teñen que acudir. Pois Alejandro Rodríguez, biólogo ambiental, e Ana Traseira, directora da UNED en Lugo, graciñas por compartir estes minutos con nós. Pois moitísimas grazas, un placer. Ata a próxima. Un placer.